O Executivo pobrense realizará unha aposta forte por mellorar a rede de centros educativos do municipio. Destinará boa parte do remanente de tesourería a arranxar deficiencias nas escolas, que tamén contarán con investimentos da Consellería de Educación. Esta mañá o alcalde reuniuse co xefe territorial Indalecio Cabana para abordar cales son as actuacións necesarias e que obra asume cada administración. Temos pensado utilizar o remanente deste ano, que a lei permite que se empregue en mantemento, en rehabilitacións e, polo tanto, os centros educativos tamén vai a ser para o Campo de Alta. Os centros educativos vamos a dedicar unha parte importante. Estamos esperando que a intervención nos dé o dato exacto de cantos cartos podemos dispoñer e chegaremos máis alá, pero, bueno, vai a ser importante, creo que se vai a notar e creo que esperemos que quede as AMPAs, a directiva, o alumnado satisfeito coas intervencións que fagamos este ano. O rexedor local trasladoulle ao responsable de Educación a necesidade de incrementar a partida orzamentaria para o Instituto de Secundaria, competencia exclusiva da Consellería, que presenta problemas de impermeabilización en varias aulas. Comentamos as distintas posibilidades que existen e eu propuxenlle que incrementaran a partida no instituto que tiñan prevista, que nos facemos cargo de obras que tiñan tamén previstas nas escolas de primaria. E estamos un pouco elaborando todos os proxectos que van a ser necesarios. Empezaremos cos canalóns de recollida de pluviais e da cuberta no Colexio de Banda Seca, en Salustiano Rieiras, e a Consellería fará sustituir as ventanas no Fernández Varela e estamos vendo algúns cartos, algúns recursos que quedan por aí onde os vamos a invertir, pero vamos a actuar en todos os centros. Queremos facer unha actuación importante este ano e que se note un pouco un esforzo considerable por a nosa parte e que esperamos que se reflicte despois tamén un maior apoio tamén por parte da Consellería. Unha vez perfiladas as actuacións, o Executivo reunirase cos responsables dos centros educativos para trasladarlle os proxectos previstos. Xa hai 2 semanas mantiveron unha xuntanza na que se recolleron as principais demandas por parte da comunidade educativa.